122.612 vivendas censadas, de 60.846 desocupadas. Hai unha reflexión que hai que facer. Se subimos o IBI das vivendas desocupadas, nós, polos estudos que estamos realizando, que iso hai que verlo tamén co presuposto este ano, que a cousa cambiará un pouco, de entre 10 e 14 millóns de euros poden ser recaudados por esa vía. E esa vía tamén significa que a xente comprar 2, 3, 4, 5, 6 vendas lle custa máis. Lle custa máis, ten que custarlle máis. Exactamente igual que unha persoa que mete 1 millón de euros en bolsa ten que fiscalizar máis que unha persoa que ten 1.000 euros que é a súa nómina metida en un banco. Esa é unha realidade que temos que empezar entre todos a reflexionar. E por qué? Porque eu como cidadán prefiro que fiscalice o IBI, que o IBI ou outro tipo de impostos que gravan a propiedade fiscalice antes de que o Concello se hipoteque 25 millóns de euros durante 3 anos, que curiosamente son este crédito de 25 millóns que plantea o alcalde é amortizable a partir do terceiro ano, é dicir, cando pasen as próximas eleccións municipais. Se as gaño, renegocio, e se as perdo, digo que o PP ten o Concello endevedado, que é o que está facendo o bipartito coas contas deste ano. Está endevedado, isto ten as arcas, a auditoría que fixo, sen justificar a política fiscal do PP, pero a auditoría que fixo o PP ao chegar, que foi unha empresa independente, dan 1.600 millóns de euros de buraco deixado polo bipartito, e agora temos un problema serio de fiscalizar iso. Isto é unha medida, hai outras moitas medidas, por exemplo, os nosos amigos as caixas de aforro dos bancos, que tantas comisións nos cobran e que tanto nos teñen alegrado a vida. Hai moitos concellos que se están plantexando un imposto por utilización da rúa, é dicir, un banco que ten un caixeiro automático cada rúa ten que pagar porque a rúa é de todos. Ainda que sea só porque hai unha persoa sacando cuartos, pode paralizar outras afirmaciones. Ese tipo de cousas son aplicables, se poden empezar a aplicar. Pouco exactamente igual que o reparto equitativo do tema da auga, non podemos pagar todos 30 metros cúbicos de auga onde que nos consumamos, e empresas que consumen, a maior parte do consumo da auga de Vigo son empresas, nomeadamente asteleiros e as empresas do sector da conserva. Pois proporcionalmente pagan o mesmo que un cidadán de aquí. Obviamente pagan máis, pero non lle custa excesivamente máis, non? É unha reflexión importante porque, aínda que ninguna das forzas que gobernan os concellos queira progresar, os concellos xa non se van a poder financiar, polo menos a curto plazo, do que estaban sacando do ladrillo, non? É unha reflexión importante, e sobre todo que a realidade dos concellos cada vez é máis preocupante, o envejecemento da población é evidente, as políticas sociais cada vez son máis necesarias, as políticas de emprego a nivel municipal son cada vez máis necesarias e nos estamos aquí jugando o futuro das nosas entes locales. Isto era un pouco a reflexión que queríamos facernos, pero sí que nos gustaría un pouco que aportara eso entre todos e facendo un decálogo de medidas. O importante, polo menos, é que a reflexión debe de decir non vale de nada endevedar un concello, non vale de nada maquillar os presupostos, cando o que estamos falando é un problema estrutural de modelo. Eu creo que ese modelo, que cada vez é máis difícil cambiar, porque os medios de comunicación funcionan como funcionan, funcionan tamén, lles interesa este modelo. Nos temos as experiencias de chegar a concellos onde as diferentes consellerías tiñan asignado uns cuartos para os medios de comunicación, e cando rompes ese modelo, pues entón cando a prensa empeza a política de desgaste. É un modelo difícil de combatir, porque estamos falando da xente que controla a economía deste país, que somos constructores e que somos bancos durante moitos anos, pero a realidade é que temos entre todos, primeiro, evitar que os concellos se endebeden e que os concellos sexan institucións participativas, que ao fin e ao cabo é no que naceron casi todas as agrupacións locais en algún momento se plantearon eso, pero que pouco a pouco eso quedou en mans de profesionais, de técnicos, los técnicos municipales. Nos pensamos que os técnicos municipales, saben onde vai unha depuradora, pois son máis listos que nós. Pois se ve que non, porque a depuradora de Lagares é unha plasmación exacta de que a calquera persoa sabe que non pode ir unha depuradora. É un debate que nos queríamos abrir con vos e que por iso pensamos que vai a ser un acto de debate esencial de aquí os próximos 5 anos. Gracias. Preguntas si aquí sabemos todos que sabemos. Bueno, primero, los micros en domingo.
Bueno, felicitarvos polo traballo de verdade, moi interesante. Eu creo que igual hai algunhas cuestións que se poderían tratar que non se tratan, non? Entón, unha cuestión que eu creo que é importante é todas estas empresas as que se contratan os servicios de lixo, de auga, porque realmente esos son uns auténticos vampiros para a economía local. Aparte, bueno, xa ahora están a un nivel de grandes empresas como FCC, etc. As condicións soloninas é un roubo auténtico, non? Por exemplo, incluso en Madrid, pois, a empresa de transportes é municipal. Eso supón un marxe para o Concello bestial porque son aí un marxe de bueno, a nivel de orzamentos, pois evidentemente é moito máis flexible que antes unha empresa pública actúa, non? E logo hai outra cuestión que aparte hai un agora en relación a isto, que é a cuestión dos parkings, non? É outra cuestión totalmente escandalosa, porque polo que eu entendo, a empresa que construe logo explota durante 20 anos ou 30, logo lle renova cando ese negocio que é unha mina de ouro, porque unha vez que está feita a obra, logo eso non ten dificultade de xestión ni nada. E claro, é outro roubo a cara descoberta, non? E logo hai unha cuestión en relación aos beneficios das empresas, que non me parece moi ben a proposta, pero de cara a ciudadanía tal vez sexa, bueno, é utópico, é igual que cando queren que se traballen aquí 60 horas semanais, non? Que dinse, non se van as empresas para Marrocos, non se van as empresas para tal, non? Entón, aí sí que de cara a ciudadanía é máis difícil de explicar porque din, claro, se subimos os impostos das empresas, igual se ubican en outra parte, e obviamente, pois, en Córdoba e todos estes sitios ese problema solventaron correctamente, non supuxo que o tecido industrial se desarmase, non? Igual tipo de disputar aí alguna medida que se tomara nese aspecto, así. No, eu, porque aí hai un debate importante. Eu non quise entrar en ese tipo de propostas porque aparte eu creo que Yolanda as vai a ligar moito mellor, pero sí que hai unha cousa que temos que empezar a plantear, ¿no? Que é o tema dos servicios públicos. É un debate histórico, agora temos o debate do hospital, é un debate importante, é dicir, o servicio público como beneficio, o servicio público como negocio ou o servicio público deficitario. Nós temos claro que os servicios públicos non son deficitarios, porque hai unha mala gestión, é unha proposta histórica. O caso máis claro, por exemplo, o tema da auga. Como poden decir, como se pudo privatizar o servicio de auga dicindo que era deficitario? Cando a auga, todo o mundo sabe que vai a ser o gran feito o gran negocio, por así decirlo, o nivel recaudatorio da auga pode ser importante porque a auga cada vez vai a ser a auga, digamos, limpa de uso. Vai a ser unha cousa moi importante para o desenrolo humano. E Madrid, que é a cidade máis grande do noso país, pois o servicio de auga é público, é unha empresa pública, que é o canal de Isabel II, que genera miles de millóns, non que de pérdidas, é que genera miles de millóns de beneficios, e non hai ningún argumento para privatizar. Pois a señora Esperanza Aguirre quere privatizar, porque di que hai unha mala gestión. Cando os datos se ven eso, pero aparte así, igual que o metro de Madrid, cando se intentou privatizar o metro de Madrid. O metro de Madrid ten unha rentabilidade que non a ten ninguna empresa privada neste país, se quitando as eléctricas, porque van subvencionadas, ¿no? Pero é posible que os servicios públicos sean perfectamente non sean deficitarios. Eso é un problema de gestión. Ahora, outro cousa é o problema de modelo. Para un concello é máis fácil privatizar. Un concello é unha administración. Cobrar os miles de euros da privatización. Justificar cuentas durante 2 ou 3 anos que gestionar a longo plazo un servicio. O caso máis claro, por exemplo, é Telefónica. Ou empresas públicas que foron privatizadas e que logo na privatización daban recursos, o cal daban beneficios. Aquí había un problema. Son mellores gestores da empresa privada? Non, pasa que non hubo un gestor público adecuado. Nos ingresos do Concello de Vigo, nas tasas, as famosas tasas, aquí hai 31, isto desglosado máis evidente, pero 31 millóns de euros ingreso ao Concello de Vigo en tasas. As tasas, pois son dende basura, dende as terrazas que pon a persoa, pois mira, teñen aquí hasta os vados, as marquesinas, as licencias de apertura dos negocios, os mercados, a licencia do mercado,